Pois aporta basicamente unha visión distinta. A ver, cualquera que sean os medios, sempre cando tengas xornalistas novos ou expertos novos, dá visións distintas. Nese aspecto, todo que sea plural está ben. E supoño que tocará desde o punto de vista próximos ao país, xa hai medios que os tocan, pero bueno, tocarás dunha forma distinta, e creo que nese aspecto a pluralidade é moi importante, que haya puntos de vista distintos, e nada, creo que non ten... Esa é a súa principal función. Os directores así tendrán os seus propios criterios, eu son un mero colaborador na medida que poda botar unha man, pero me gustaría que foras unha especie de xornal, non que dera noticias, sino que comentara as noticias. Eu creo que o xornalismo de actualidade, de dar novas ao momento, iso claro, está co internet así xa non ten moito senso, pero si o feito de reelaborar as noticias, de dar unha noticia, interpretala, explicala e profundar nela, como unha pequena ou unha amplia explicación desa noticia. Nese aspecto creo que é innovador, porque os xornais moitas veces tenden a inmediatez e a dar noticias moitas veces que veñen das asendas e non as reelaboran. E creo que podría ser positivo neste aspecto, sempre cando non se centren neso de inmediatez, e para eso están as páginas web, senón coller os temas e interpretarlos en clave galega, ou en clave nacionalista, ou en cualquier clave que sea de interese para o país.